Hola, moi boas despois de moito tempo. Estamos aquí argallando unha cousa diferente. Como últimamente non estamos poñendo moitos vídeos en, na nosa canle de YouTube, hoxe, Bituco preparou coa axuda de José de Bayona, non? José de Bayona, o concurso extraordinario do cine. Extraordinario, que hoxe, efectivamente. Claro, porque este un ointe que tiña que deseñar o concurso de cine hai unhas semanas, por un erro non o fixo el, entón dixemos que íamos compensalo cun día extra, que é hoxe, non? Entón José de Bayona xa deixou as pistas. Sí, deixou prácticamente xa todo o concurso deseñado. Claro, entón, este vídeo imos poñelo antes de que se emitan as pistas do concurso. Así que os que sodes, non o imos anunciar en antena que temos o vídeo en YouTube, nin nada. Os que sodes incondicionais da canle, escoitaredes as pistas todas antes que os que escoitan a radio. Entón, aí o deixamos. Tens unha ventaxa. É unha ventaxa. E dillo premio. Ah, o premio son tres queixos que nos envían dende o Concello de Pantón. Tres queixos. Agora non me acordo cal era. Tes aí, Rosa, a empresa que nos envía os tres queixos. Mira, a ver. Espera, que estamos aquí no donde imos escoitar. Aí onde poña concurso de película. Fonte Mañente. De Fonte Mañente. Casa da Fonte Mañente, en Pantón. Tres queixos, tres, e o agasallo. Así que, se despois descoita las pistas, credes que sabedes cal é a película, temos dous teléfonos os que podedes chamar desde que vexades este vídeo. 981-540-956 e 981-540-966. Bueno, hoxe é 25 de abril de 2018, eh? Se non é 25 de abril, se xa pasou o 25 de abril cando vexades este vídeo, non chamedes. Bueno, entón... Eso, primeira pista, escoitámola. Veña. Hola, son José de Bayona. Dalle voz. A pista que vos dou, que o nome do director no mundo árabe é equivalente a un título nobiliario. Vale. Que chunga esta pista. Segunda pista. A segunda pista é que este director, ademais de adicarse ao cinema, tamén se adica á música. Toca con unha orquestra que prohíbe fumar. Vale, terceira pista, unha canción, vale, que vos... Come on, stand up, everybody dancing! Vale, vamos a seguinte, veña. Vamos a dalle aí. A terceira que nos daba José. A terceira pista, o porco papa o coche. O que? O porco papa o coche. O coche, eso é... O porco, papa o coche. Claro, se viron a peli, pois, claro. Outra de José, veña. O que non podidas arranxar con diñeiro, arránxalo con moito diñeiro. Unha gran pista. Isto é un anaco da película, tendere. A ver. Mientras estuviste muerto, decidí irme de aquí. ¿Dónde demonios estará? Creo que es lo más acertado. Aquí no brilla el sol. Levántese, olvide las gafas, usted debe de saber si de modo que te parece bien. Vale, venga, vamos a la siguiente. Una de José. Pero cantas pistas, ¿no? Un montón. El director acabó o León de Plata en la Mostra de Venecia. Este bot. León de Plata na Mostra de Venecia. E esta tendede, porque para xa, para o vintes da tarde, especial. Un dos idiomas que se utilizou para rodarse esta película coincide co apelido dun invitado de onte da tarde que se adica a tocar a arpa. Genial, genial. Bueno, José de Bayona, grazas polo concurso, grazas por ser o ointe da tarde. E bueno, hoxe é 25 de abril, grazas Rosa, a ti tamén. Estamos a piques de comezar o programa, vedes aí ahora que é. Así que, se sabedes cal é a película, podedes chamar dende, bueno, dende que empece o programa, vale? Non chamedes agora. Dende as 4. Dende as 4 e 5, 981-540-956 e 981-540-966. Ala, a darlle a cabeza. A ver, sí, te de sorte. Hasta luego.